Moi boa tarde desde a miña hortiña. Hoxe estaba aquí vou a levantar as miñas suculentas, estas que están aí. As suculentas a min é unha cousa que me encanta, é un mundo que me apasiona. Pero doume de conta de que canto máis intento aprender delas, menos sei, porque é un mundo inmenso. Pero bueno, a min enseñaronme que é de ben nacido ser agradecido e enseñar o que non sabe sin dar nada por sabido. Entonces eu, xa aproveitando que o teño que facer, quero vos enseñar como reproducir e como coidar esta suculenta maravillosa que é un tipo de echevería. É unha planta que é difícil de reproducir por semillas, porque supónse que estas flores que xa están abaixo secas, que terían que ser as que teñen as semillas, pero non chegan a cuajar nunca, porque están como baleiras. Entón, por semilla, é casi imposible de reproducir. Non sei, ou é moi difícil. Non é unha planta que faga falta levantar todos os anos. Iso vai a depender do ben que lle vai ao ano e do reproductiva que se sinta ela. Hai anos que non afilla moito, entón pódese deixar, pero hai anos que botan moitos fillos, entón sí que lle hai que sudar un pouquiño. Vou a quitar unha delas, pode saber que non ten moitísima raíz, pero sí que é necesario clareala, limpala e quitarlle os fillos para volvela a enterrar. Mirade pedazo pesa. Parece un repolo, Pero se non se coida e se clarea, esta non pasaría outro ano, morrería. Vou vos explicar agora como axudarlle. Como podedes ver, por semilla é casi imposible, pero afilla bastante ben por debaixo. Que pasa? Que se non se lle quitan os fillos, esta planta que é tan boa nai, que vai a dar a vida por eles. É dicir, canto máis medren todos os fillos estes, a planta vai a ir secando as follas cara arriba e ao final o que é a planta nai acabaría morrendo. Entón, o que hai que facer é quitarlle todos estes fillos, plantalos á parte e a nai volvela a enterrar. Empezamos retirando un pouquiño a terra de por aquí, para deixar á vista en donde nacen xusto os fillos, para non cortalos antes nin facerlle daño ao tallo da planta. Entonces, xusto donde estea a nai, doblamos así po lado e quitámolos. Normalmente se traen unhas raíces, pero aínda que non traían raíces, suelen prender ben tamén igual. Achegámonos ben á base, canto máis nos acheguemos á base mellor, e doblamos por un ladiño, vedes? Incluso, se queredes, podedes vos axudar dun cuchillo, pero tendo moito cuidado de non facerlle daño ao pé da planta principal, sin tocarlle siquera.
E con moito cuidadiño vamos quitándolle os fillos. Ahora hai que quitar todas estas follas que están secas, que non lle fan ben ningún. E non tirando, sino doblando cara ao lado, doblas así un pouquiño para o lado e salen ben. Quitamos de todas as que estean vellas. E a nai xa estaría para volver a plantar. Co tallo limpo. A verdad que o ideal sería esperar a que as flores secaran todas, pero como temos un verán tan cativo, por iso me decidín a facelo agora. Agora hai que preparar os fillos para plantar. Vamos a quitar as primeiras follas, tamén así con cuidadiño, doblando para o lado. Todas estas follas que salen ben poderían prender tamén, estarían ben para reproducir. E deixámoslle solo unha cabeciña. E agora xa vou devolver á terra. De unha sola planta, aínda que esta era moi grande, saquín 23 fillos. 23 plantas que para dentro de un par de anos van a ser tan bonitas e tan grandes como esta. Agora teño que facer o mismo exactamente con estas. Vedes o que vos dicía. Os fillos van crecendo, ela vai alimentando os fillos e deixándolle paso, co cal vai secando todas estas follas, e os fillos, ao seren moi grandes, vai secando toda, hasta que a nai seca por completo. Por iso ya hai que quitar todos eses fillos. Este tipo de suculenta tampouco non é das máis exigentes co terreno, dáse ben casi en calquera lado. Pero eu preparinlle aquí esta jardinera debaixo da masanceira para que non lle dea moito sol. Ou se lle ocurrir ao sol vir este verán, que de momento aínda non se dignou en vir a xunta nós, moito. Entón, todo o que é os filliños que lle quitín, vou a plantalos aquí. Sin moita parafernalia, buratiño, e achegamos a terra. Unha vez que xa está limpiña e que xa está libre, xa está lista para devolvela á terra.
Aquí se quedarán máis ou menos un aniño ou así. E para o ano hai unhas suculentas bonitísimas. E nada máis, xa acabín, vou plantar a última, que esta é a última que me queda. Axudar non é que me axudarades moito, pero bueno, se mirastedes o vídeo hasta aquí, ao mellor é porque algo vos gustou. Entonces, se vos gustou, non marchedes sin darlle ao like, e se ainda non estades suscritas, suscribídevos, que non costa nada. É o xeito que tendes de me axudar. Dei que logiño, ta próxima!